Son Orlando Bello e son o presidente da Asociación de Veciños de Meicende. Este ano, pois, como ano pasado, nos tocou organizar as festas en colaboración con un grupo de mulleres da asociación e máis que as compañeras da directiva, quixeron facer esta ofrenda floral, que é o que fixeron. Se levan 3 anos facendo pois, esta alfombra. Corta bastante traballo, é entretenido, é unha labor desta xente. Sobre todo máis mulleres que homes, pero bueno, é un grupo de 14 personas, máis ou menos. E levan aí, pois eso, de 4 a 7 días, recolectando flores, tulla, cortando, xuntando, empaquetando, e depois un compañeiro da asociación, que é medio artista, tamén dibuxa ben e o pinta, non? Hoxe é a patrona das festas da María, non? Da Virgen. O noso patrón é o San Roque, que sería mañán, pero vamos celebralo pois, o domingo. Meicende pertence da parroquia da Pastoriza, pois mañán ten preferencia pastoriza e nós facémolo o domingo. A xente Meicende tiña que cobrar un poquinho máis, temos aquí unha iglesia e facer máis hincapié en que viñeran máis á misa. Había que pedir, facer un chamamento aos veciños de Meicende que viñeran, vamos, para aproveitar esta iglesia e esta capilla e darlle máis vida. Traballamos aquí varias xentes, tamén todas as persoas que van á asociación, xuntámonos entre todas e fomos a buscar as flores, costounos moito traballo facela porque este ano, xa sabedes, choveu moitísimo e flores non había así moitas e por iso a mellor non ten un colorido como non nos gustaría que tuvera, pero bueno, pensamos que tampouco está mal e ayer pola tarde fixémola. Facela levounos como 4 horas, despois preparar as cousas 3 días ou 4. Temos que ir a coller a tulla, coller as flores, cortala, as flores tivemos que desmenuzalas, pois tivemos que ir a buscar o café, poñelo a secar, facer todo eso. E por eso non levou tantos días, o café tarda 8 días en secar, pois non depois non somos capaces de perfilar nada disto. Está mollado,